Ola, que tal? Chámome Eva e traballo na Rede Municipal de Bibliotecas da Coruña. E hoxe quero acompañarvos para facer un exemplo práctico de como buscar no noso catálogo. Acompañadme. Para atopar o que precisades, o primeiro que debedes facer é teclear o enderezo da nosa web. www.coruna.gal/bibliotecas. A continuación, baixade na páxina ata atopar o punto de acceso ao catálogo e pinchade. Pero imos aproveitar a celebración do Día do Orgullo para poñer un exemplo práctico e atopar contigo arredor desta temática. O primeiro paso é ir ao apartado de bibliografías recomendadas e pinchar LGTB. En ver todo, saen máis de 1400 referencias, que non é pouco, pero esperamos seguir medrando. E se quixéramos atopar todo o que hai nas bibliotecas sobre transexualidade? Porque ás veces non todo vale. Imos á etiqueta trans e vemos que aparecen un total de 77 títulos. Son os que de escoller aquelas obras que nos interesan e ver se están dispoñibles para o préstamo. E ata aquí a nosa pílula de hoxe. Só nos queda recomendarvos que vos mergulledes no noso catálogo, que festesedes o Día do Orgullo e que viva a diversidade.